O banco de preguntas é un espazo que permite almacenar e xestionar todas as preguntas que se utilizarán posteriormente nos diferentes cuestionarios. É único para cada unha das aulas do campus virtual. No bloque Administración podemos acceder ao banco de preguntas. Atopamos as seguintes opcións. Preguntas. Permite acceder ás preguntas existentes, visualizalas, editalas e engadir novas preguntas. Categorías. Permite organizar as preguntas segundo as necesidades persoais, como por temática, bloques ou áreas. É especialmente útil para crear cuestionarios con preguntas aleatorias. Importar e exportar. Permite extraer as preguntas a un ficheiro para facer unha copia de seguranza, trasladarlas a outra aula ou importarlas de forma masiva utilizando formatos compatibles como GIF ou Icon. En primeiro lugar, crearemos varias categorías para almacenar as preguntas. Existe unha categoría por defecto, considerada a categoría principal ou superior. As novas categorías poden ser subcategorías ou categorías superiores. Cada pregunta só pode pertencer a unha única categoría. Crearemos a estructura que mellor se adapte ás nosas necesidades. Non nos limitará á hora de escoller as preguntas para un cuestionario. Cabe destacar que se pretendemos usar preguntas aleatorias nos cuestionarios, tenemos que indicar en que categorías deberá buscar, como se verá en posteriores vídeos. A organización que usemos será importante para obter a funcionalidade que desexamos. A modo de exemplo, crearemos 3 categorías, unha para cada bloque temático desta materia. Empregando as iconas correspondentes, poderemos editar a categoría en calqueira momento. A continuación, procedemos a engadir as preguntas. Seleccionaremos a categoría de interese para visualizar as preguntas xa almacenadas. Tamén podemos incluir as preguntas das correspondentes subcategorías. Pulsando sobre o botón Crear unha nova pregunta, poderemos seleccionar o tipo de pregunta a engadir. Entre as dispoñibles, cabe destacar escolla múltiple, cunha ou varias respostas posibles, verdadeiro ou falso, coincidentes, para emparellar termos dunha lista de posibilidades. Ensaio, onde a resposta é aberta. Esta pregunta debe avaliarse manualmente. Arrastrar e soltar, con diversas posibilidades para usar texto e imaxes. A modo de exemplo, procederemos a incorporar unha pregunta do tipo escolla múltiple. Todas as preguntas teñen unha parte común de configuración. A categoría onde queremos almacenala, o nome da pregunta, un identificador que nos servirá para localizala de forma rápida pero que non é público, o texto da pregunta, é dicir, o enunciado que verán os estudantes. Usaremos o editor de texto para darlle o formato necesario. Recordamos que é posible incluir imaxe, vídeo, audio, ecuacións e símbolos. A puntuación predeterminada, coa que se incorporará o cuestionario, que se poderá modificar posteriormente no cuestionario de ser preciso. Desaconsellase o uso de decimais. Os comentarios xerais, unha mensaxe opcional que pode conter explicacións ou información adicional que só se amosará unha vez respondida e avaliada a pregunta. Outras opcións son específicas de cada tipo de pregunta. Neste caso, indicaremos se permitimos marcar unha ou varias respostas. Barallar respostas permite que para os cuestionarios onde esta posibilidade estea activada, as distintas respostas aparezan en orde aleatoria. Como podemos desactivar esta opción nos cuestionarios onde non desexemos este comportamento, é recomendable desactivarlo só para respostas do tipo todas as anteriores son correctas, para que nunca aparezan baralladas. Para cada posible resposta, debemos indicar o texto da resposta, os comentarios asociados a esta resposta en particular e a cualificación. De ser correcta, indicaremos unha puntuación do 100% e de ser incorrecta, ningún ou outra puntuación negativa se queremos establecer penalizacións que computen negativamente na cualificación final do cuestionario. Cabe destacar que se permitimos múltiples respostas, a puntuación que acadará cada estudante nesta pregunta será a suma das respostas marcadas. As respostas correctas deben sumar sempre o 100% e as incorrectas deben penalizarse para que, en caso de que marque todas as opcións,
non acade sempre a puntuación máxima. Se permitimos múltiples respostas e a suma final é negativa, a puntuación será de 0 puntos. Neste caso, a pregunta incluirá 3 respostas posibles, das cales só unha é correcta, e non se establecerán penalizacións. As opcións relativas a intentos múltiples só afectarán a aqueles cuestionarios nos que permitamos de forma explícita responder as preguntas varias veces ata atopar a resposta correcta. O resto de modos de funcionamento non terá efecto e poden obviarse. Gardaremos os cambios para almacenar a pregunta. A pregunta que acabamos de engadir amosarase agora no banco de preguntas. As iconas permitiránnos modificar a pregunta, eliminala ou duplicala. Tras engadila, tamén poderemos facer unha vista previa, algo especialmente importante, pois deste xeito simularemos o seu comportamento para verificar que todos os parámetros son correctos. Os cambios que fagamos durante a vista previa non afectan a pregunta, só se trata dun simulacro. É especialmente útil o botón Cubrir nas respostas correctas, que marcará a resposta correcta segundo está almacenada. Se detectamos erros no funcionamento da pregunta, procederemos a editala. Cabe destacar que tras modificar unha pregunta, todos os cuestionarios que fagan uso dela actualizaránse automáticamente, salvo se os cambios afectan a puntuación. Nese caso, haberá que indicar que volva a cualificar o cuestionario, como se verá nun vídeo posterior. Tamén podemos mover preguntas en bloque entre categorías de forma sinxela. Unha vez incorporadas todas as preguntas necesarias, é o momento de crear a actividade cuestionario, que faga uso delas.